Bien, cando decimos que non se prioriza a movilidade sostible, os modos de movilidade alternativos, home, non o tome de xeito literal. Cando falamos de que onde están os aparcamentos disuasorios, bueno, pois vostede acaba de dicilo, hai 2,5 en todo o país, pois ese é o seu balance, ben, pois non o tome en sentido literal. Cando falamos de priorizar, falamos de cal é a proporción do esforzo que vostedes fan en vías de alta capacidade para transporte, en coche, en transporte individual, e cal é o esforzo que vostedes fan en planificar integralmente unha política de movilidade sostible. Porque podemos falar de movilidade só, e entón só falamos de darlle facilidades a todo o mundo para que chegue rápido a todos os lugares. Pero se engadimos o sostible, suponse que é porque temos unhos objetivos ambientais de reducción das emisións contaminantes, de reducción da mobilidade, de mellora do transporte colectivo, etc. E neso vostedes teñen un suspenso. E, de feito, vostede non pode dar aquí datos comparativos de cando vostedes chegaron ao goberno e de agora, porque non os teñen. Nin siquiera fan un seguimento. É que vostedes non teñen política de mobilidade sostible. Mire, nunha comparecencia en comisión, o director xeral de Infraestructuras explicou que na área de Vigo estaban traballando co transporte de ría, co transporte metropolitano, que estaban facendo todo moi ben en mobilidade sostible. E para xustificar a ampliación do carril de Rande, dixo que nos próximos anos iba a aumentar o número de vehículos que pasan pola ponte de Rande. Como se come eso se vostedes tuveran adoptado esas conceptos de pull and push? É dicir, ben, se van máis usuarios ao transporte colectivo, se falamos de movilidade sostible é porque se reducen despois no transporte individual. Se se aumenta nos dous ámbitos, non podemos falar de movilidade sostible. E por eso, cando vostede di propostas, claro que lle fago propostas, tómense en serio o tren de cercanías. Hai unha vía feita de Ferrol a Coruña. Por que non se ten feito o servicio de cercanías nesa rede despois de 30 anos de goberno? Esa é unha proposta. Cando fagan o análisis de inversión en vías como A52, apliquen a racionalidade e non apliquen o negocio ás empresas, que é unha das claves, porque eu creo que vostedes parvos non son. A clave é o negocio, e vostedes priorizan uns intereses e non outros. Fagan un análisis diferente. Como lle dixen antes, o análisis ten que contar ca demanda, pero ca demanda inducida polas novas vías de comunicación. E se antes o dixen mal, como dixo o señor Losada, pois é ao revés. Unha maior oferta aumenta a demanda. Eso é así. Ben, pois fagan os cálculos tendo en conta eso. Prioricen o transporte colectivo, teñan unha estrategia integral, fagan menos cuestións de cara a galería, porque a senda as peonís, canto dixo? 100 kilómetros. Cantos kilómetros ten a Xunta de Galicia en estradas de titularidade autonómica, señora conselleira? Cantos kilómetros ten? E cantos kilómetros de sendas peonís fixo durante estes anos nas estradas, simplemente nas estradas de titularidade autonómica? Que é moi fácil, que ter en conta que no proxecto deixar 2 metros para que poida andar a xente. Nin siquiera eso tuveron en conta, porque non o teñen nas súas políticas, non o teñen no centro das súas políticas. Para vostedes isto é algo accesorio, igual que o cambio climático é algo moi bonito para vir a celebrar un día, pero non está no cerne, non lle dan a importancia que ten, nin lle dan a importancia na reducción da dependencia enerxética. Por lo tanto, fagan políticas serias e ambiciosas neso. Falen cos seus alcaldes, falen cos alcaldes de outros partidos e díganlles que as políticas teñen que ter en conta tamén os desplazamentos en bicicleta e peonís. Modifiquen a lei de estradas e obriguen, a non ser que haxa algunha excepción justificada, a que se conte nos proxectos de nova construcción con carrís bici e con sendas peonís. Por tanto, eu invito a que aposte pola racionalidade, pero non é o que están facendo, señora conselleira. Vostede sabe canto se adica a construcción de estradas e a mantemento de estradas e canto se dedica ao que se pode chamar mobilidade sostible? Sabe cal é o orzamento da Dirección Xeral de Mobilidade? 18 millóns de euros. E para a estrada son 230, 240. Por lo tanto, vostedes non están priorizando a mobilidade sostible. Vostedes agora están falando do plan de transporte metropolitano,
¿Vostede fixo unha comparativa de como estaba o transporte metropolitano fai 100 anos e agora? Ou fai 30 anos e agora? O transporte público e colectivo nas áreas metropolitanas está peor hoxe que fai 40 anos. Remate. Está peor hoxe na área metropolitana da Coruña o transporte metropolitano que fai 100 anos. E vostedes están mareando a xente, xa está perdendo hasta, sempre nos din que nas campañas sempre estamos falando do tren de cercanías, do metro lixeiro, etc. Porque estamos facendo, cantos proxectos van de metros lixeiros na Coruña? Cantos van? Cantos proxectos van de tren de falar de tren de cercanías? E ao final que fixeron vostedes? Ese é o balance que ten que vir aquí a decir. Remate, si fala, remato xa. Si fala de movilidade sostible, aporte datos. E diga canto se reduciu as emisións debidas ao transporte nos anos que vostedes levan gobernando. Gracias, señor Sánchez.